escenario representaremos dous tipos de tablao. Un que ten cada unha das súas pezas iguais da mesma forma e outro que ten cada unha das súas pezas de diferente tamaño e forma. Intentarei facer un cadrado primeiro con primeiro tablao. Como xa vistedes, resultoume fácil e sinxelo. Agora, intentarei facer o mesmo, pero co outro tipo de tablao. Como xa vistedes, este non me resultou tan fácil como o primeiro tablao. Bos días, son Aroa, e co meu equipo defenderemos a postura a favor da pregunta que se nos formula. A chegada de persoas a Galicia é unha oportunidade para o galego? Ben, antes de comezar este debate, querría analizar esta prosa. Xa, que como vamos a facer un debate sen coñecer os términos dos que estamos a falar. E quería centrarme nunha palabra. A oportunidade. Que é iso da oportunidade? Ben, unha oportunidade é unha circunstancia, ou momento oportuno, ou conveniente para facer algo. Por iso, estamos rotundamente a favor de que esta chegada das persoas sigue unha oportunidade para o galego, xa que nos trae múltiples oportunidades para dinamitar, fortalecer, enriquecer a nosa propia lingua. Defenderemos esta postura coa nosa tesis fisa. Con cada nova voz que se une, o galego volve a respirar. E cos nosos tres argumentos sólidos que o sintetizan. Primeiro, comezarei falando do primeiro argumento, o enriquecemento. Que é iso? A inmigración actúa como catalizador do enriquecemento lingüístico e cultural, introducindo novas perspectivas, formas de expresión e, en definitiva, revitalizando a propia identidade de comunidade de acollida. Esta afirmación basease na capacidade inherente da lingua para evolucionar e adaptarse a través do contacto. Os inmigrantes ten consigo os seus propios léxicos, estruturas gramaticais e os seus modismos. E, ao interactuar coa lingua local, poden ser novas palabras, expresións e matices semánticos. Este proceso non implica unha erosión da lingua nativa, senón é unha ampliación da súa riqueza expresiva. Como di o recoñecido lingüista David Crystal, na súa obra Linguas Vic, publicada no 2000, asegura que o contacto entre linguas e culturas non é necesariamente un factor de decadencia, senón unha fonte potencial de innovación lingüística. En casos de linguas minorizadas, como neste caso Galiza, ou en perigo de extinción, é unha vía de revitalización, incorporando elementos frescos adaptados ás novas realidades sociais. O noso segundo argumento, o de demanda. A chegada de poboación inmigrante a Galiza non se supón un cambio demográfico, senón unha oportunidade para evolucionar e fortalecer a lingua galega, mediante o incremento da demanda. A necesidade fundamental dos novos veciños de integrarse plenamente na sociedade galega, onde a lingua vernácula actúa como alicerce de comunicación, de participación cidadá e de construción de identidade, impulsa inherentemente a busca de ferramentas para a súa aprendizaxe. Este aumento de demanda de coñecemento do galego pode ser un círculo virtuoso que nos beneficia tanto a nós, os nativos, os galegos, como os recén chegados. A evidencia de que a inmigración estimula a demanda da lingua local apreciase en múltiples contextos multiculturais. O marco común europeo de referencia para as linguas destaca a importancia da aprendizaxe das linguas do país de acollida como factor crucial para a integración social e economía dos inmigrantes. Estes estudos demostran que a oferta de cursos de idiomas para inmigrantes non só responden á necesidade práctica, senón que fomenta o sentimento de pertenza e facilita a participación activa na vida comunitaria. E o noso terceiro argumento, o fortalecemento. A chegada de novas perspectivas e formas de vida obriga tanto os recén chegados como os galegos nativos a reflexionar sobre os elementos que definen a súa propia identidade, o que será por feito vai ser máis evidente como se confronta con outras realidades culturais. Este proceso no contraste pode ser unha valoración máis profunda e consciente da singularidade da cultura galega. A investigación sobre a integración cultural e identidade demostrou que a diversidade cultural pode enriquecer e fortalecer as identidades locais. As miñas compañeras, Kira e Aroa, farán unha serie de evidencias e afirmacións para convencervos de que isto non é ou unha utopía ou unha farsa, senón isto é unha
dignamente realidade. Moitas grazas pola vosa atención. Mirade que cara máis bonita vos trouxemos. Voulle botar un pouco de diglosia e prexuizos a ver se me agradan un pouquinho máis. Moi bons días a todos, o meu nome é Anxo Romero Ferreiro e xunto do meu equipo formado por Alba e Lucía vimos a defender a postura en contra da afirmación proposta pola organización do debate. A miúdo, escoitamos que a chegada de persoas procedentes de fora de Galicia é unha oportunidade para revitalizar a lingua galega, pero é isto realmente así? A nosa postura é clara, non. Sen políticas lingüísticas fortes e sen unha sociedade que use activamente o galego, a chegada de novas persoas non é unha oportunidade real, senón un risco de sustitución lingüística. Para defender esta postura, teremosvos unha tese e 3 argumentos. A nosa tese: realmente gañamos con innovación se perdemos a tradición? E os nosos 3 argumentos: un argumento político-social, un argumento de autenticidade e, por último, un argumento cultural. Para comezarei falándoos do noso argumento político-social. A integración lingüística non ocorre por si só. Para que unha lingua sexa adoptada polas persoas que chegan a unha nova comunidade, debe haber un ecosistema lingüístico forte e funcional. En Galiza, hoxe, iso non existe. Segundo o mapa sociolingüístico de Galicia, da Real Academia Galega, no 2021, nas áreas urbanas, o galego está en clara minoría. E os índices de transmisión interxeracional descenden cada ano. Se o galego xa está en retirada entre os propios galegos, como vai ser adoptado por quen ven de fora sen contacto previo coa lingua? Ademais, sen modelos lingüísticos de inmersión, a chegada de persoas de fora tende a reforzar o uso maioritario do castelán e non do galego. Non é un xuízo moral, é unha realidade sociolingüística. A integración adoita a producirse na lingua dominante. En Galiza, na actualidade, desgraciadamente, ese é a lingua castelá. No argumento político-social tamén falamos da falta de galego nos espazos públicos e nas institucións. Se as persoas que chegan non ven o galego nos servizos públicos, na administración ou nos medios de comunicación, non terán a necesidade nin a motivación para aprender esta lingua. Como vai unha persoa recén chegada percibir o galego como útil se a propia sociedade non o emprega con normalidade? Para continuarei falando do noso argumento de autenticidade. A chegada de persoas de fora non supón automáticamente unha revitalización do idioma. Ao contrario, cando non existen políticas sólidas de inmersión e acompañamento lingüístico, como mencionei anteriormente, a lingua que se aprende ou se emprega tende a sufrir transformacións que empobrecen e deturpan a súa estrutura original. É o que os sociolingüistas chaman interferencias lingüísticas. Cando as persoas non nativas aprenden unha lingua sen apoio suficiente, adoitan trasladar estruturas da súa lingua materna ou da lingua maioritaria do territorio, neste caso, a lingua castelá. Isto pode producir erros gramaticais sistemáticos, castelización léxica, fonética alterada ou simplificación da morfosintaxe. Estes fenómenos non son culpa das persoas que intentan aprender o galego, senón do sistema que non garante un entorno onde poidan aprendela con calidade. O resultado é que se pode crear unha variedade do galego asimilada, máis próxima ao castelán que é o galego, que deslegitima ou despreza os rexistros propios do galego nativo, facendo que a lingua perda riqueza e identidade. Para ir finalizando con a miña intervención, falareivos do noso argumento cultural. No eido cultural, a transmisión interxeracional é a clave. O galego é unha lingua que sobreviviu gracias ao amor e ao compromiso das familias de galegofalantes tradicionais. Mas vivimos nun contexto no que, despois de décadas de represión e desprestixio, moitas familias galegas xa non transmiten o galego aos seus fillos. Pensar que persoas chegadas de fora van facelo por nós é unha postura bastante ilusa. Ao contrario, a súa integración adoita pasar polo castelán, o idioma da administración, da maioría dos medios ou do acceso social. O galego, se non é aprendido no fogar nin imposto no sistema educativo, non se aprende. En conclusión, como dixo Xosé Ramón Freixeiro Mato, a defensa da lingua galega ten que partir dos propios galegos. Ninguén de fora vai vir salvar o que nós mesmos non queremos salvar. En conclusión, para ir rematando con a minha intervención, a chegada de novas persoas non pode considerarse
unha oportunidade para o galego, se previamente non fortalecemos a nosa propia relación coa lingua. Se só unha sociedade que vive e defende activamente o galego pode aspirar a integralo tamén na vida das persoas que veñen de fora. Mentras iso non aconteza, esta chegada suporá na práctica unha presión máis a favor da substitución lingüística polo castelán. E agora, querido público, querido equipo rival, querido xurado, invítovos a reflexionar. Realmente gañamos a innovación se perdemos a tradición? Moitas grazas. Anteriormente, a miña compañeira Aroa comezou facendo un dos cadrados no cal eran figuras totalmente iguais e folle moi sinxelo. E logo fixo outro cadrado, pero esta vez con figuras totalmente distintas, de cores distintas, de formas distintas, en todo eran distintas. E agora, eu, coas cores e formas distintas, fixen outra figura, pero esta vez é moi diferente. Como podedes apreciar, é un gato. Hola, son Kira Rodríguez e hoxe o meu equipo e Maseo vimos a defender a postura totalmente a favor da pregunta que se nos formula. A chegada de persoas procedentes de fora de Galiza é unha oportunidade para o galego? Para nós é un rotundo sí. E para demostraros iso temos a nosa tese, que con cada nova voz que se une o galego volve a respirar. Pero non, e agora quero pasar a refutar os argumentos do equipo contrario, onde empezan falando sobre o seu primeiro argumento, o político e social, onde falan sobre que o galego está en minoría. Pero pensad unha cousa, que pasa se veñen persoas de fora que aprenden galego? O número de persoas que falan galego aumentaría se pouco a pouco coa xente que ven vai aprendendo galego. A xente que fala galego pouco a pouco iría crecendo. E o que queremos é enriquecer a lingua, ter novas perspectivas e formas de expresión, revitalizando a lingua local. Por eso, un estudo de David Crystal sobre o seu libro Linguas Deep habla sobre como hai unha revitalización das linguas en perigo grazas ás persoas que chegan de fora. E isto é o que pasa co galego. Dime. Que realmente a chegada de persoas de fora a Galicia fai que ata os 2 anos non se teñan que avaliar de galego, pero si de castelán. Consideras que isto favorece que haxa unha oportunidade? O que nos pensamos é que non fai falla que haya probas para aprender o galego, senón que eles, cos cursos de galego que hai, falando coa xente dali, de outras moitas diversas formas en un entorno onde o galego vai se utilizar moito máis, poden ir aprendendo pouco a pouco sen a necesidade de ter probas. E vou pasar a refutar o seu segundo argumento, o de autenticidade, onde falan sobre a transformación na lingua. Pero isto non é así. Quero que pensedes unha cousa. Nos o que queremos é reforzar a identidade galega, tendo unha mente onde o galego se valore, onde se valore esa lingua que a nosos galegos tanto nos gusta. Por eso, o subdirector xeral de Inmigración de Retorno, Antonio Aguarón, ten unha campaña pola Secretaría Xeral de Inmigración onde fala sobre a integración plena das persoas que veñen de fora de Galiza a nosa lingua. Dime. Tedes algún estudo, algún dato sobre as clases, os cursos eses de galego? Cando sai o ano? A Rede de Dinamización Lingüística e outras iniciativas locais xa impulsan cursos todos os anos para novos residentes que veñen de fora de Galiza, favorecendo a súa transmisión e axudándoles a aprender a nosa lingua. Quero pasar a refutar o seu terceiro e último argumento, o cultural, onde falan sobre que as persoas de fora non aprenden o galego. E quero que pensedes unha cousa. Segundo investigacións sociolingüísticas como os informes do Consello da Cultura Galega e do Instituto da Lingua Galega, moitas persoas migrantes mostran interese en aprender galego como ferramenta de integración social e laboral, porque o que queremos nós é ter unha demanda de cursos de galego. Cando a xente ten ganas de aprender o galego, vamos a ter pouco a pouco moitísimos máis cursos e cousas para que aprendan galego. Promover a súa aprendizaxe e darlle a atención e importancia que se merece a lingua. Por eso, a Secretaría Xeral de Inmigración da Xunta de Galiza ten programas como Ola Galiza Aberta con cursos de galego e cultura. Moitas grazas.
anterior. Eu, agora, intentarei que a mellore por intentar crear con un pouco de castelanismos, un pouco de perda de autenticidade. Vos que credes? Mellorará? Eu creo que non. Moi bons días a todos e a todas. Eu son Alba Vidal e son encargada das quendas de reputación do meu equipo, no que nos situamos totalmente en contra ante a tese proposta. Para reforzar a nosa posición, utilizaremos a nosa tese. Realmente gañamos coa innovación se perdemos a tradición? Para comezar, empezarei aludindo aos argumentos do equipo contrario. Neste primeiro argumento, o que denominaron de enriquecemento, falan sobre que a lingua se enriquece coa chegada de persoas novas. Pero realmente credes que se enriquece unha lingua, se perde o que de verdade é a súa autenticidade? Todas as súas variedades dialectais, a forma de falala, a geada, o seseo. Despois, no seu segundo argumento, no de demanda, falaron que se incrementa a demanda de falar o galego, pero que gañamos se aumenta o número de galegofalantes, pero ao mesmo tempo baixa a calidade da lingua e pérdese toda a autenticidade da propia lingua. E por último, no seu terceiro argumento, o de fortalecemento, fala de que a lingua vai comezar a mellorarse e ter un fortalecemento maior, pero non é así, xa que non se fortalece unha lingua se se introduce outra diferente no propio lugar e dana a que é a lingua propia. Para comezar cos nosos argumentos, falarei sobre o primeiro, o político social, no que, como xa sabedes, en Galicia non se dá a situación de que haxa un ecosistema lingüístico forte nin funcional, polo que isto fai que as persoas que chegan de fora de Galicia non se interesen pola lingua. Por outra banda, hai lugares no que os modelos lingüísticos de inmersión para que as persoas reforcen a lingua, como por exemplo ocorre en Cataluña, pero este non é o caso de Galicia. E o único que fai é fortalecer a lingua castelá. Sí? Tes alguna prova ou evidencia de que as persoas que van chegar non se vai interesar por aprender a lingua? Pero que iso depende de cada ano. Non se pode asegurar que todas as persoas que vayan chegar dun lugar se vayan interesar por unha lingua, pero tampouco se pode negar que o vayan facer. Eso depende da personalidade da persoa e de o que se interese pola propia lingua. Non podemos afirmar que todas as persoas que cheguen dun lugar se vayan a interesar por ela. Engadiremos no primeiro argumento que todas, como podes observar no día a día, cantas noticias nos medios de comunicación, redes sociais ou en espazos públicos vedes que xesan en galego? Exacto, case ninguna. Pero, sin embargo, poñámonos na situación contraria. Cantas delas vedes que xesan en castelán? Aí tedes a resposta, case todas. E máis, ás veces as institucións nin sequera ofrecen recursos de aprendizaxe en galego para que as persoas inmigrantes se interesen por ese idioma. De feito, a orde do 10 de febreiro de 2014 desenvolve o decreto do 20 de maio para o plurilingüismo non universitario de Galicia, coa excedencia da materia de lingua galega. Con isto non queremos despreciar nin infravalorar a nosa lingua, porque nós, galegofalantes dende cativos, estamos aquí hoxe para poñela en valor e animar a xente galega a que fale a súa lingua, o galego. Moitas grazas.
e veño a refutar completamente a favor da pregunta que se nos formula. A chegada de persoas procedentes de fora de Galicia é unha oportunidade para o galego? En primeiro lugar, quería falar do seu argumento da autenticidade. Antes dixesedes que a chegada de outros falantes podía empobrecer a nosa lingua. Pero, que tal se miramos dende outra perspectiva? Que tal se en vez de empobrecer, enriquecen? Como falamos no noso segundo argumento. Ademais de que as linguas evolucionan grazas a novos falantes. Ao largo de toda a historia, a maioría, todas as linguas han estado evolucionando. A nosa lingua, o galego, non é igual agora que hace 100 anos. E iso significa que, se non evoluciona, morre. Sí? Como consideras que a lingua se vai enriquecer se a lingua que se tende a aprender é o galego estándar, libre de variedades dialectais que son o que fan que o galego sexa unha lingua enxebre? Podes repetir? Dixeches que o galego se enriquecía, non obstante a lingua que tenden a aprender as persoas que chegan de fora é unha lingua estándar, chea, o sea, libre de variedades dialectais que fan que o galego sexa unha lingua enxebre. Non estamos, estás a dicir que é como outra parte do galego estás a quitar importancia a esa parte, non ten por que ser así. Por outra parte, falaxedes de que nós non valoramos a nosa lingua, non a falamos, non a ensinamos. Entón, xa que nós non a valoramos, por que non deixamos que outras persoas sí que o fagan? Tamén dixeron que persoas inmigrantes non mostran interés por o galego, pero nós temos un estudo que dice todo o contrario, xa que, segundo investigacións sociolingüísticas como os informes do Consello da Cultura Galega e do Instituto da Lingua Galega, moitas persoas inmigrantes mostran interese en aprender galego como ferramenta de integración social e laboral. Sí? Nos últimos anos non paran de chegar persoas procedentes de fora de Galicia, pero a situación do galego, segundo as gráficas e as estadísticas, segue empeorando. Que opinades sobre isto? Pois que estades falando tanto de estadísticas, pero que tal se pensamos nas persoas como tal? Con que solamente chegue unha persoa inmigrante que fale galego, xa temos un galego máis que antes non teríamos. Tamén gustaríamos falar moito do efecto Burela. Que é isto? Burela é un pobo costeiro de Lugo, no cal temos unha gran cantidade de persoas inmigrantes que chegaron de África fai moitísimos anos. E agora temos moitas xeracións que seguen falando galego. Isto é o claro exemplo de que estamos a falar é completamente posible. Son persoas que chegaron de outro país e que agora teñen o galego máis interiorizado incluso que nós. O que di que temos que apostar realmente por isto. Simplemente dar un voto de confianza. Por último, querría recordarvos a nosa tese. Con cada nova voz que se une, o galego volve a respirar. Grazas. Bueno, tras a segunda intervención do equipo contrario, o primeiro que me gustaría dicir é que está moi ben centrarse en casos concretos de chegada de persoas individuais que podan axudar a que se mellore o galego, pero seamos realistas, e a realidade está nas estadísticas. A situación do galego non mellora ca chegada de persoas. Por outra parte, como aludistedes cando a miña compañera vos formulou unha pregunta,
Dixestes que por que menosvalorizamos a lingua estándar, por que lle damos tanto valor ás variedades dialectais, o que de verdade é a autenticidade do galego. Entonces, vos credes que perdan algo tan noso como é o soseo, a geada ou as variedades propias de cada lugar non ten importancia? Porque para o meu equipo máis eu sí que a ten, é bastante. Sí? Que antes dixedes que a medida que pasan os anos vais perdendo o uso do galego, de que fontes sacades esta información? De muitísimas, hai miles e miles de estadísticas nas que se ve que o galego cada vez está en peor situación. Por exemplo, o Instituto Nacional de Estadística ou o Instituto Galego de Estatística, calquera. Para proseguir, falarei do meu segundo argumento, o da autenticidade, no que falamos de que a chegada de persoas de outro lugar non supón unha oportunidade de xeito directo. Non todas as persoas que chegan á nosa terra se interesan pola nosa lingua. Simplemente chegan para seguir coa súa vida como estaban facendo noutro lugar. Igual que seguirán coas súas rutinas, seguirán falando a súa lingua. Entonces, vos credes que é unha oportunidade real que tan só unha pequena porcentaxe desas persoas se interesen por falar a nosa lingua? Está claro que non. Ademais, adentrándonos máis no noso argumento, ese pequeno porcentaxe que intenta falala en certos contextos determinados e non na súa vida cotiá, fala chea de erros lingüísticos, porque cantas veces oiremos a mala colocación dos pronomes ou incluso os tempos compostos. E outros erros que xa comentou o meu compañero Anxo. Non vos equivoquedes, non estamos a prohibir nin a chegada de persoas de fora, nin que falen a nosa lingua. O que intentamos dicir neste debate é que non é unha oportunidade para o galego. Tamén recollemos datos de que cada vez a mocidade está falando menos o galego. Se a mocidade galega, da que realmente depende o idioma de cara ao futuro, non fala a súa propia lingua, debido á influencia do castelán introducido pola chegada de persoas de fora do territorio galego, como imos pretender que esta situación cambie co aumento de persoas non galegas que, por suposto, poden chegar a interesarse pola lingua, pero non deixarán de deixar pegadas da súa propia lingua? E, por último, para ir rematando, falarei do noso terceiro argumento, o cultural. E para min o máis importante, porque é onde falamos da transmisión xeracional, feito polo que a nosa lingua galega, segue transmitíndose e segue permanecendo toda a vida. A xente que en algún momento da vida pode chegar a interesarse por o noso idioma, pero non o ten como lingua materna e de man, non estará seguro a hora de falalo. E credes vos que esas persoas chegarán a transmitir de xeración en xeración unha lingua na que non se sinten cómodas? Para o meu equipo máis eu, non. Así que, de verdade credes que ganamos coa innovación se perdemos a tradición? Moitas grazas. Para este debate, posicionándome totalmente en contra ante a afirmación plantexada, polo que nós consideramos que a chegada de persoas procedentes de fora de Galicia non é unha oportunidade para o galego. Basándonos na nosa tese. Realmente gañamos coa innovación se perdemos a tradición? Agora sí, vou a proceder a facer unha conclusión do que se foi dicindo ao longo deste debate. O
O equipo a favor falou de 3 argumentos: de enriquecemento, de demanda e de fortalecemento. O de enriquecemento quedou totalmente refutado, xa que non se pode considerar enriquecemento a perda da exibridade dunha lingua. O seu segundo argumento de demanda, no cal se di que incrementa o número de galegofalantes, pero nós empregamos o noso argumento de autenticidade para dicir que se perde esa calidade con erros gramaticais, castelanismos ou incluso a perda da geada ou deseseo. E o seu terceiro e último argumento de fortalecemento, no que eles salientaban que melloraba a situación do galego. Non obstante, non a fortalece, senón que introduce o seu propio idioma no noso. Ademais, a chegada de persoas de fora tende a empregar o castelán. E agora vou a recordarvos os nosos 3 argumentos. Un argumento político-social, no que dicíamos que esa chegada de persoas de fora tende a usar o castelán, da autenticidade, no que falábamos dos erros gramaticais, castelanismos, perda do seseo, da geada, e dun cultural, no que salientábamos totalmente a transmisión xeracional, que é fundamental para o galego. E agora sí, gustaríame facer unha síntese final. Pois, se non existen medidas abondas para a integración lingüística do galego, se cada vez, co paso do tempo, o noso idioma vai empobrecendo e, sobre todo, se a transmisión xeracional, co paso dos anos, vai diminuindo, creo que podemos afirmar con rotundidade que a chegada de persoas procedentes de fora de Galicia non é unha oportunidade para o galego. Moitísimas gracias. Como anteriormente vimos, a miña compañeira Aroa López fixo 2 cadrados, un de bloques iguais e moi sinxelo de facer. En cambio, o segundo tiña diferentes formas, caras, cores e ideas. Aunque fora máis difícil de facer, foi moi único. Tamén as nosas refutadoras, Kira e Aroa, fixeron diferentes figuras das formas do cadrado. Con isto demostramos que, a pesar das dificultades, lograron facer formas únicas e é algo que vale moito a pena. Bo día, chamome Xarik e vou facer o peche final deste debate. O primeiro que vou facer é un encadre para hablar de que estamos falando. Vos que pensades? Pois eu penso que estamos a falar da oportunidade que podemos ter con a chegada de persoas de fora. Ahora vou facer un breve resumen do que ha pasado neste debate. A nosa refutadora Kira debateu o voso primer argumento de política social con o noso argumento de enriquecemento. O voso segundo argumento de autenticidade co de fortalecemento. E por último, o terceiro argumento, o cultural, co de demanda. Tamén a nosa refutadora Aroa debateu sobre o que falou falou sobre o interese das persoas de fora de aprender galego. E tamén sobre a creación de novas formas lingüísticas e a rehabilitación das linguas en peligro. Oradores e oradoras, dende o inicio deste debate fixemos evidente a importancia da chegada de persoas de fora. Creo que todos coincidimos que é unha oportunidade única para a nosa lingua. O galego non é unha lingua, é unha cultura, unha historia e unha identidade que debemos preservar e valorar. E para iso precisamos que as persoas que cheguen de fora queran aprender, practicar e transmitir o galego. Tamén ensinar a novas xeneracións para o seu fortalecemento. Vou recordar os nosos argumentos para que queden moi claros. O de demanda, máis persoas queren aprender galego. O de enriquecemento, aumenta do falante social e enriquece a lingua e a cultura.
o do fortalecemento, maior número de falantes e reforza da identidade galega. O sea, que gracias ás persoas que falan galego podemos ter moita diversidade de lingua. Eu vou a daros a miña opinión persoal. Eu son de Colombia. Eu penso que si é unha oportunidade para aprender galego. Eu llevo 2 anos aquí e falo perfectamente galego e creo que podo aprenderlo perfectamente. Moitísimas grazas.